no ano 83, dando clases de bacharelato en Vigo, a alumnos de nocturno, e, por tanto, 19, 20 anos aproximadamente, eu fui dar clase aquel día da Crónica Troiana. A Crónica Troiana, pois, esa novela fantástica en lingua galega, escrita no século XIV, mandada escribir por Fernán Pérez de Andrade Obón, na vila de Betanzos, e onde conta, pois, a Guerra de Troia. Para nós, a Guerra de Troia, de menos, era o máis importante que había, porque era a gran mito do cine, ás 3:30 da tarde, en Pontevedra, que onde íbamos a sesión infantil, había unhas películas, Helena de Troia e o Capitán Blue, non había máis opción. E, cando víamos as películas, logo estábamos todo o día xogando a beira do río, pois, ao cabalo, e todas aquelas historias reproducindo os heróis de Troia e demais e tal. Entón, eu dixen, bueno, pues voules contar a Guerra de Troia estes, e voules decir que no século XIV, en lingua galega, na lingua das leiteiras e dos paisanos da ría, se escribían estas cousas, e se escribía, pois, aquela heroica fazaña que conmoveu o mundo 700 e 800 anos antes de Cristo, e que aquelo foi unha guerra económica e foi unha confederación de estados semellante que pudo ser despois a guerra de Irak, do Golfo e tal. E eu vía que me miraban como se chovera. Hasta que dixen, pero vos, non sabes o que é? Silencio. Pero de verdade que non sabes o que é a Guerra de Troia, entón xa empecé a crecerme, hasta que un dixo, unha dun cabalo. E entón digo, como dun cabalo? Entón empecé a alargar, que si Paris, que si Príamo, que si Héctor arrastrado polas praias de Tarto Aquiles, que si Ulises, e cando digo Ulises, toda a clase se levanta e dice, os dibuxos da televisión, que eran aquela serie de dibuxos animados que era Ulises e Telémaco, que era unha serie de dibuxos animados que iban polas galaxias con un platillo volante e que eles vían todos, es decir, a socialización, os referentes culturales daqueles rapaces e rapazas de 9 20 anos eran os dibuxos de televisión. Non era Homero, non era Eneida, non eran os clásicos grecolatinos, non era Shakespeare, nin era Cervantes, nin era Rosalía de Castro, era os dibuxos de televisión, que era o consumo que chega a nós. Esas imaxes e esas referentes culturais estánse perdendo, estánse transformando realmente. Non é que falemos como os vellos, pero creo que estamos perdendo cousas moi importantes. Eu sempre lles digo que se van perder o mellor da cultura, porque non van disfrutar unha parte moi importante do placer de entender o que está aí e o que ven de atrás para poder transmitir os que veñan cara a esa é a escrita, forma de escrita, ese é o libro dos mortos, que podemos decir que é o primeiro libro en serie, o primeiro best-seller da literatura universal, o libro dos mortos, a primeira guía, non digo guía turística, pero si guía para orientar os que morrían e poder ir ao alén, ao outro lado da vida, a facer a viaxe, iba indicando as partes da vida. É fantástico, por exemplo, outro día visitamos o Metropolitan de Nova York, e aí está un dos exemplares do libro dos mortos e ocupa unha inmensa parede, todo perfectamente ordenado. Bueno, pois ese eran os libros da época. E os soportes, que é o que a nos interesa, porque no fondo imos falar de soportes, toda esa escrita, todo ese invento fantástico do alfabeto, que é a tecnoloxía, e a nova tecnoloxía da época, 1500 anos antes de Cristo, e que consigue que o pensamento humano e a abstracción do pensamento humano, que é o máis importante, se fixe nun documento e poida transmitirse, e, por tanto, vencer o tempo e o espacio, que son os dos grandes esforzos da comunicación, pois sobre que soportes se perdura e se transmite. Inicialmente a pedra, a madeira, etc. E logo aparece a revolución do papiro. O papiro que é a planta que se cultivaba sobre todo a beira no delta do Nilo, a gran industria do papiro, que fai a Alejandría un dos centros económicos máis importantes, e de aí ven a Biblioteca de Alejandría, económicos importantes, porque no papiro é como se transmiten, e o papiro, se observan, é o máis parecido ao texto corrido da pantalla do ordenador, porque no fondo non é un libro, é un rolo, vai de abaixo a arriba e corre como cando facemos correr o texto no ordenador, non paxinado. Por tanto, todo está inventado. E logo aparece o pergameno que é o texto do pergameno de Martín Codas, o pergameno Vintel, e o pergameno que é o que marca xa un salto cualitativo respecto daquel papiro,
que teña dificultades de conservación, e ademais sufre unha serie de avatares económicos no que é a tensión no norte de Egipto, e convirte o que é a Asia Menor, debaixo de onde Troia, que estaría aquí, e aquí estaría Pérgamo, frente a Alejandría. E despois do papiro, do pergamiño, o gran invento do papel, que ven dos chinos, que ven por Samarcanda, que ven por Asia Menor, que pasa por a Islam, a revolución do Islam, que é a gran potencia da época, e despois por o norte de África, por Bizancio, por unha banda, pero logo, sobre todo, por Sicilia e por sur da península itálica, e por o Levante español. Játiva, por exemplo, foi un dos grandes centros do papel. E o papel é a revolución. Eu creo que na historia das revolucións tecnolóxicas, da comunicación, que son as grandes fitos que marcan a historia da humanidade, a primeira revolución do alfabeto, a segunda revolución é esta, Gutenberg, a imprenta de tipos móviles, a terceira revolución ese Aldo Manuzio, a terceira revolución é o audiovisual, e a cuarta gran revolución é o digital, é a revolución informática. Gutenberg chega aos nosos días. Durante casi 200, 300 anos conviviron a escrita manuscrita e a produción e a copia manuscrita ca copia impresa. Pero é certo que a partir da Revolución Industrial e da aparición dos mercados masivos aparecen tamén as novas técnicas de produción e de reproducción tipográfica e, por tanto, sobre todo a offset, etc., e as posibilidades da revolución da transmisión de documentos, e aí se produce un fenómeno que leva Gutenberg a extrema, que é a produción masiva. Aí temos unha rotativa, por exemplo, a capacidade de producir e reproducir en impresión en moi pouco tempo material, e o seguinte paso é, paso lógico, e o libro. O libro como invento é un dos inventos ergonómicos máis felices que existen. Alguén dirá, bueno, que están vostedes afeitos a leer libros, e, por tanto, non imaginan outro tipo de lectura, existe outro tipo de lectura, desde a lectura das imaxes hasta a lectura de pantallas, pero a comodidade do libro, a accesibilidade do libro, a manipulabilidade, perdón pola palabra, ou polo palabra, do libro, dificilmente é sustituíble por outra cousa. Só ten dois problemas do libro, desde o meu punto de vista. Un problema é o espazo que ocupa. Os lectores temos problemas cos libros porque na casa non nos caben máis libros. É un problema. E un problema, ademais, que a sociedade non lectora e de consumo actual explota moi espectacularmente. Fíxense nas revistas de decoración, as casas máis elegantes, minimalistas, luminosas, móveis de superdiseño. Non aparece un libro nin por casualidade. Fronte a esta verdade do libro dos nosos avós, que eran aquelas bibliotecas enormes onde os libros eran consistentes e un sentaba alrededor do libro cunha pipa ou cun whisky a ler a Dickens. Eso sería o século XIX. Agora, un libro non deja nada, o whisky dosificado, horas de gimnasio para manter a liña, comer leituguiñas de poucas para non coller moito colesterol, e ni un libro, todo de diseño, morreremos estilizadísimos. E o libro a lectura. Claro, o libro ten un problema. A cantidad de libros